as súas, pero iso non vai a implicar que haxa enfrentamientos, malestar e falta de respeto. A nós sí que nos van a topar no diálogo, no entendemento, no esforzo para conseguir cousas para Viana. Vamos a topar en escutar, vamos a topar en colaborar. Ese é o noso ideario. Mire, agora quero referirme a algúns puntos que queremos facer. A verdade é que temos moi pouco tempo, non sabemos con que fondos contamos, pero sí contamos con moitísimas gañas. Vamos a ser quen? Seguro que sí, de satisfacer moitas necesidades de Viana, non todas, evidentemente. Temos a sorte de contar cunha paisaxe que é a envexa de todo o mundo, de verdade. Viana é o pobo máis bonito da provincia de Ourense. Ten unha paisaxe que, volvo a repetir, é unha envidia, é unha postal. Temos que conseguir que dentro das calles e das rúas de Viana este parexo ao que é Viana, o paisaxe de Viana. E para iso temos que conseguir un pobo ordeado, un pobo limpo, un pobo onde nos respetemos e respetemos as normas. Tampouco hai que facer grandes inventos, porque o Concello de Viana, o goberno que tuvo o Concello de Viana xa fai anos, emitiu unhas normas para regular o sistema de sillas e mesas da hostelería, para regular os aparcadoiros, e fixou unhas tasas. É dicir, está feito. Que ocorre? Que os cidadáns non cumpren a norma. E esa é unha pena, é unha apelación que eu fago a que nos respetemos e cumprimos as normas. E, por outra parte, os gobernantes tampouco foron quen de facer cumprir. Iso ten que rematar. O Concello ten que cumprir que a súa parte, na parte da limpieza, evidentemente,